Sexan moi benvidos a este concerto do alumno do NAS en Sempre. Dentro da programación cultural habrá da Semana Santa de Vivendo. O alumno do NAS en Sempre é unha formación de cámara de vento, madeira, creada coa vontade de ofrecer un proxecto musical coidado e de alta calidade, achegando ao público repertorios de distintas épocas e estilos. O seu nome procede de alumno do NAS, a cana da que se elaboran as lingüetas de moitos instrumentos de vento, madeira, unha referencia á propia orixe do son que dá identidade ao ensamble. O programa desta noite, baixo o título Serenata Percuti, propón un percorrido musical por diferentes momentos da historia da música, desde o Renacemento ata a música contemporánea, nun diálogo entre épocas e estilos. A fronte desta formación está o seu director David Fiuza Souto, titulado superior en clarinete polo Conservatorio Superior de Vigo, formado en dirección de banda e mástis, en dirección de orquesta e coro no Conservatorio Superior Joaquín Rodrigo de Valencia. Desenvolveu unha intensa trayectoria como director en España e no ámbito internacional e, actualmente, é director titular da Banda Municipal de Música de Santiago de Compostela, de Gran Canaria Orquestra e da Banda Sinfónica Galega. Ademais, forma parte do xurado do concurso de composición de marchas profesionais Blas García Lin, xunto cos compositores David Rivas e Fernando Ruiz. No alumno do NAS en Sempre, David Fiuza constituye o corazón artístico do proxecto. A súa dirección, marcada pola elegancia do xesto, a precisión musical e unha profunda sensibilidade interpretativa, guía así o conxunto con sutileza e profesionalidade, creando un espazo de traballo onde a exixencia artística convive coa confianza e complicidade musical entre os intérpretes. Baixo a súa batuta, o ensemble construye unha identidade sonora propia e unha maneira de facer música baseada no cuidado polo detalle e na procura constante da beleza sonora. Con todos vostedes, alumno do NAS en Sempre, baixo a dirección de David Fiuza Souto.
Moi boas tardes, moitísimas gracias por acompañarnos neste concerto. Estamos a verdade que super contentos de poder participar na programación do Adral. É un proxecto moi novo, temos 6 meses de vida nada máis, entón, bueno, é un placer moi grande estar aquí e que todos ustedes nos acompañen. O que acaban de escoitar é unha programación pouco habitual, a música que actualmente non se realiza. Funciona o micrófono? Sí, funciona. Perfecto. Enviaremos a pila. Giovanni Gabrieli. Vou falar así. Así? Vale, probaremos. Como dicía, a música de Giovanni Gabrieli ten especial que é das poucas que foi permitida no ámbito eclesiástico con instrumentos de vento. Das pouquísimos compositores que lle foi permitido. Por unha situación moi especial, a Basílica de San Marco en Venecia. Tiña, digamos, unha configuración acústica esta basílica, ainda absolutamente excepcional, e permitíase facer esta estructura de grupos policorales onde o son ten diferentes sonidos, en diferentes lugares, perdón, con diferentes técnicas. Hoxe en día temos instrumentacións completamente diferentes, daquelas non existía o saxofón, tampouco existía práctico. Entón, é moi novidosa a adaptación. A continuación, imos facer xa a música un pouco máis estándar, o que podemos chamar un escenario, é un percorrido pola música occidental, barroco, Johann Sebastian Bach, a tocar de fuga en re menor que todos conocen. Moitísimas gracias.
Imos continuar con música alemana, mas neste caso pegamos un salto grande ao romanticismo. Richard Wagner, imos facer unha das súas obras que non é ópera, das pouquísimas que non é operística, e que é unha auténtica fermosura, das páxinas máis bonitas que hai escritas na historia da música. É tan bonita como a historia que ten detrás. Un 24 de decembro, vai a día, cumpleanos da súa muller. Estaba a de Suiza, en Dresden, estaban, digamos, de exilio, despois de todas as persecucións que Wagner tivo nesa época, e decide, o día do cumpleanos da súa muller, agasallada con unha fermosa peza, que fose sorpresa. Foi concibida solamente para 13 instrumentistas que apareceron esa mañá no salón da casa, e cando Cosima, a muller de Wagner, baixou as escaleras, atopouse con este fantástico espectáculo. A peza está dedicada súa muller, pero tamén ao seu fillo Siegfriedo, que ademais Siegfriedo foi unha das personaxes máis importantes da tetraloxía wagneriana. Nos batemos unha humilde versión con instrumentos de vento moderno. Moitísimas gracias.
continuamos en Alemania, 10 anos despois, pero un estilo totalmente diferente. Vamos a tocar agora unha selección das 21 danzas húngaras de Brahms. Neste caso nos vai acercar a número 1, a 3, a 5, que é moi coñecida, e tamén a 7. Foi unha colección en principio de danzas para piano, o que pasa que despois foron orquestadas por moitísimos autores. Coñécese moitísimo a número 5, pero Brahms solamente orquestou a número 1, a número 3 e a número 10. Escoitaremos agora unha versión con ventos de Madrid.
creo que esto fue un magnífico concerto. Creo que non tenemos nada que envidiar a esa basílica de San Marcos. Estamos aquí, no que chamamos a nosa catedral de Ribeiro, con este arte destas pedras, fixeron sonar algo que nos arraiou. Cando Carlos Cimirao nos falaba de que quería falar co director David, moitísimas gracias por estar aquí con este elenco, para que viñeran a estar e dar un concerto no programa grande. Non coñecíamos moitos deles esta formación, pero superou con creces as expectativas que nos falaban de. Por lo tanto, repito, miles de gracias. E un poquinho como viveirense, dar as gracias a que teñas dos componentes de Viveiro, Sara Otero, moitísimas gracias por este concerto. Esta formación de cámara vai ter un recordo infinito aquí na nosa cidade. E agora xa o presidente da Xunta de Cofradías, José Veiga, vai facer entrega dun pequeno arabigo como recordo por este paso por aquí con Ribeiro. Gracias. Bueno, para nós é tamén un placer moi grande poder participar neste festival. O grupo que empeza é unha honra moi grande. Pasamos unha tarde fantástica con todas e todos vos. Sentímonos totalmente arroupados e con calor, a pesar do día que caeu hoxe. Pero bueno, xa estaría. Semana Santa non vai chover, que non quer se preocupe. O noso programa pechase con un fragmento dunha ópera. Antes empezamos en Italia, pois pechamos en Italia, de Pietro Mascagni, a Cavalleria Rusticana, o famosísimo intermezzo, que é a música instrumental dentro da ópera, e que ademais pois vemos bastante ben acaído, xa que a temática desta ópera vai sobre a Semana Santa, ou bueno, sucede na Semana Santa. Entón, nada, pechamos o concerto con este intermezzo, e moitísimas grazas ao festival, moitos parabéns.